Claro que teño licencia, dixen con seguridade. Salva atendía a xente poñendo a orella na conversa e os ollos nos maletíns. Estaba enfadado porque o negocio tivera tanto éxito que non poidemos facer turnos e vese que el quedara. Ramón estivo plantado diante do mostrador sen falar moito, vixiando a clientela. Os outros comezaban a empecientarse e a mirar o reloxo, a resoplar, a mirar de redor, pero Ramón non lles facía caso. Paco foise separando do grupo así como que non quera cousa, pasiño a pasiño. Vamos, que se lle notaba ben, pero que ninguén lle prestou atención, ata que por fin se metiu no portal. Notábase que non lle dixera aos colegas que lle gustaba Sandra. Non me preocupei. Sandra é ben capaz de coidarse soa. Ademais estaba Alicia con ela e igual agradecía unha cara un pouco máis amiga ou que coñecese de uns días antes. Andrés e Alberto decatáronse da falta de Paco cando apareceron unhas turistas loiras desas que dis que quitan o sentido e tiraban de Ramón para ir detrás delas. As mozas animáronse o das filloas e estiveron un anaco no posto, falando con nós. Ramón non parecía moi interesado nelas. Os outros, todos os outros que había de redor, sí. Ramón estaba concentrado en non sei que, mirando ao infinito. Ou iso pensaba eu. Cando as rapazas marcharon, cousa que lamentei porque as ventas aumentaran de maneira espectacular, con dicirvos que o lume non daba feito a cocer filloas tamén daba igual porque non apuraban moito, se non hai como ter ben entretida a clientela. Cando as rapazas marcharon Alberto e Andrés. Ramón díxolles que xa ía, pero nin sequera cambiou de postura. E iso de montar o negocio? Non che chegaron os cartos que che dei? Preguntou Ramón, aparentemente sen doble intención. Sí que me chegan. O que pasa é que estábamos todas tiradas vendo a tele e de súpeto ocorreusenos facer isto para pasar o tempo, dixen. Igual non lle soou moi convincente, pero non dixo nada. Só quedou ali de pé. Salva estaba todo metido en faena e incluso lle pasara o mal xenio de perder as citas que tiña para o día. Cancaneos varios, que tampouco había ser moi importante a cousa. Ca noite veo a escuridade e a xente marchou. Non, toda a xente non. Ramón seguía ali plantado e Salva xa se poñía dos nervios. Menos mal que lle soou o móvil e parecía ser algo tan super mega importante que ata lle dou igual deixarme ali soa con todo fregado. Sí, sen escrúpulo ningún. Tirou o mandil enriba da mesa e marchou. Na mirada noteille un «É amigo teu, apáñate ti», e eu lanceille unha mirada do tipo «Despois quererás que repartamos os cartos a partes iguais», e el respondive con outra mirada do tipo «Raíña, que levo máis de 6 horas facendo filloas e un ten as súas necesidades», e eu «Xa te entendo, pero vai a papeleta que me deixas», e el despediuse cunha mirada do tipo de «Que che sexa leve, igual aínda veño antes de que marche», con certa sorna, mellor dito, con moita sorna. E ali me vin as soas, a escuras, e con sabas de veludo granate, que sí, que non eran sabas que eran cortinas, pero visto que non tiña escapatoria e que non era plan de deixar toda aquela pasta no medio da rúa, pois aproveitaba. Total, por ali nunca pasaba ninguén. Nunca pasaba ninguén. Pois igual sí que era para deixar todo ali plantado, pero non era capaz, e xa me diredes que máis meteríase total ata había unhas horas non tiña ningún can, así que tanto me había ter seguir así, pois non, que non era capaz. Subimos, dixo Ramón. Pero esta vez dixo con intención, ou polo menos eu noteilla, con moita intención desa que había tempo que eu necesitaba que tivese. E vou eu e digo, non, é que non me apetece. Vou que me faltou para dicirlle que me doía a cabeza, porque me veo antes o de que non me apetecía, que senón así mesmo lle espetaba. Jo, pero sí que me apetecía, e a él tamén. Si, puxo unha cara de decepción cando lle dixen que non ia subir. E iso? Preguntou. Conteille que tiña na casa unha pesada que deixara o marido e levaba non sei canto tempo raiándome a cabeza cos defectos do elemento e que como estaba pasando mal non me facía xeito mandala a paseo, pero tampouco tiña ganas de aguantala. Acabei dicíndolle que subise se quería. Non, quedo contigo. E daquela que facemos?